Sin xente. É o que te iba contando da miña abuela, cando lle dúas unhas patatas... Ah, por facer a peneira. Por facer a peneira. Restriu un cacho de touciño e obtei algo pimento. Soquiña, xa era tempo deles. Non sabemos, porque non era tempo de cosecha. Aunque xa non os había na casa, como agora. Se non os tei na casa, teilos na tienda. Pinte a comer as patatas. Non os había na tienda. Dixe a miña abuela. Subimos a comer as patatas, puxillo nunha fuente, nun plato, nin hostias. As comíase todo na mesma fuente. E bebíase por un porrón. Non acordaxe xa os porróis. Non, sei como é, pero... Era de cristal, bueno, sabes, como era, claro. Por bebíase por un porrón, ou por bota, bota tamén se usaba, non, por bota. E as outras... Barrilas? Non, as outras... Ah, cabazas. Cabazas tamén. Tambén se bebía cabazas. Tambén se bebía muito por cabazas. E barrilas que... Barrilas era de barro. Era de xa de barro. Esto era para agua. Para agua. Se acababa a agua máis. E as cabazas eran... Existen, non? As cabazas, ainda habrá por aí cabazas. Eran as que levaban os homens cando iban a xerar a erva. Levaban a cabaza de viño. Tinha que levar a cabaza de viño. E aguantabase fresquinho, máis ou menos, a vida de cabazas. Sí, gustaba. E as cabazas criadas en carne, nas huertas. Pois secaban, se acaban de dentro. Sí. E quedaba que a casca, o calafón de fora. Entón, xulle as patatas, comera, ningún falaba nada. E dixo-lhe o velho a miña abuela, quero lhe dizer, senhora, unha cousa, que lhe como mais os pequenos cos grandes. Porque non estamos a defendir a caralho, por outro lado. Como lhe mais os pequenos cos grandes. Para estar, non acabar, non falou nada, porque non perdía bocado. Se coloca non seria filho, sabe? Antigamente, as comidas que se facían no día eran iguais que hoxe, ou era distinto? Distinto. Como se facía? Por exemplo, antes, en principio, se almorzaba unhas sopas. Ajá. Verdade? Sí. Pola mañá, cedo. Pola mañá. Sopas estridas de... Con pan. Fervías agua. E migabas unha taza con pan. Despois xa restrir, chamabas e que botabas. Despois xa aceite, pero en primeira, manteca de porco, fina sartén, un pouco de pimentón e allo, e botabas no micro-ondas. E xa estás cantando, botabas en cima das sopas. E aí xa comenzaba un rostrido. Rostrido das sopas. Porque non levaba agua, non lle botabas, non lle cocía nada, era agua limpia. Entón, se con que se arreglabas agua, era cortina. Con que la manteca, eh? Sí. Pois xa viña a mediodía era caldo. Na hora, caldo tamén se fai igual tantas parientes. A mediodía que dicían xantar ou xantar? Caldo. E entrar de caldo, que cocía o caldo, un cacho de touciño. Sí, o touciño, un cacho de chouriza, se era no inverno morcilla ou chouriza mariñata ou así, unhas cachas. As patatas cocidas eran así, cachas. Unhas cachas. Xa noto outra vez caldo. Non cosuraba nada. Era o que había. E a noite que era a cea? Cenar. Brindar, a ver. Brindar é así. Pola tarde. E cando vamos comer, preparamos, como dín, por a mesa ou poñer a mesa. Vou pola mesa. Vou pola mesa. Vou pola mesa. E que cousa se pon na mesa? Pois os platos. Non sabrá o mantel, os platos. Vasos. Platos cubiertos, cuchara, tenedora, cuchillo, vasos. Vale, e para o viño, para repartir, todo? Xarra. Unha xarra. Vale. Non sei lá que non... Antiguamente usábamos o porrón e non puñamos xa ni o vaso. É verdade, que falamos. Xa bebíamos polo porrón. O viño. E algo, pois xa tiñamos un vaso ao millor de porcelana. Para beber todos os que queríamos, levaba de un vaso lá. Moi ben. Que máis? O que botamos para a sopa, para que non quede sosa, é? Sal. O sal, non é a sal. O sal. E para o café, para que non te pa usar? O azúcar. Vale. Estas son rápidas tamén, son partes do corpo. Por exemplo, isto. Isto aquí. O cráneo. Sí, a cabeza. A cabeza. Para ver? Os ollos.
Unha persoa que non ve, dice que está cego. E se un home? Cego. E se son dous? Se home cego, se muller cega. Son dous homes? Son cegos. E dúas mulleres? Cegas. E para coñecer o singular, o plural e todo iso. Exactamente. E unha persoa que non ve dun ollo e do outro, sí? Está cego dun ollo. Cego dun ollo. E os que torcen... Quem dice que é torto, pero non sei que esa palabra non sei que non se usa, pero é. Que torto non... E o que torce así un ollo pa... Vesgo. Vesgo. Esta pel que tapa o ollo cando cerramos... Estaño. A pel esta. Párpado. Párpado, moi ben. E o puntiño negro que está no medio do ollo... É que é meniña. Meniña. Que máis? Pa morder? Os dentes. E onde vai o dente, aí me esta carniña? É a encía. Encía. E pois esta é unha? A mão. E as dúas son as miñas? E a mão. Vale. E estes son os? Son os dedos. E os nomes deles, acordas? Sí, pulgar, índice, corazón, anular e meñique. E cando eran pequenos, tiñan alguna canción ou alguna cousa así de... Os dedos da mão? Si, algo había, verdade? Este é o San Martín, moeda. Este é o furaboso, este é o chepo. Este foi a leña. Este é o meñique. Este é un huevo. Este lo coció. No. Este lo... no. Este é un huevo. Este lo coció. Este... non sei que, e este pobrecito non nada lo tocó. Nada, sí. E este é o meniño, este é o seu padrinho. Este é o meniño, este é o seu padrinho. Este é o furabolos. Este é o cochepiolos. Non, ainda queda aquí un. Este é o mor de todos igual, non? Ah, este é o meniño, este é o seu padrinho. Este é o mor de todos. Este é o furabolos e este é o cochepiolos. Sabes por que se chamam os cochepiolos? Sí. Tal vez a rapaz tamén de Moi ben. Esta parte de aquí abaixo, onde dobla? Sobaco. Sobaco. Os que escriben ca má esquerda? Zurdos. O que cuida da nosa saúde? É o médico. É o médico. Tiñen antes tamén lle chamaban médico? Sí. Sempre. Sí. Non, o doutor e tal, non, aquí non se sabe. Vale. Moi ben. Nomes de familia e parentesco, a ver. Un home e unha muller casan e despois teñen fillos. Se é un neno, é un fillo. Un fillo. Se é unha nena, unha filla. Se son dous nenos, dous fillos. E dúas nenas, dous fillos. Moi ben. Cando unha muller espera un fillo, dixo que está... O fillo está preñado. Preñado. E que máis? Antes falou que na súa casa eran sete... Da casa de miña mãe. Si, na casa súa mãe. Eran sete. Chegaron a ser once. E que era seu pai, súa mãe? E era unha tía que tiña en Cueles e unha mãe. E así eran sete fillos. Sete fillos. Sete dos nove, dez. E ainda había outro... que non sei quen era. Entón eran sete irmãos. Non estaban por outro lado. E a madriña, a tía Aldino. Tínhamos unha tía. O vídeo non seguía. Non. Non sei. Pero eran 11. Entón... Pero irmãos eran 7. 7. Un deles era o seu... Un era meu padriño. Pero si, sí, o que quero preguntar é... un só. Ah. Calquera deles? Era o seu... O meu tío. No, os fillos de seus pais. É que eu non quero dicir a palabra, pero igual, é que dicir, un deles é o seu irmão. Sí. E se é unha nena? Mi irmã. E varias nenas son as súas? Irmás. Vale, era eso. A veces complico má vida para preguntar as cousas. E o pai do meu pai é o meu? Abuelo. E a mãe? Mi abuelo. E os dous? Abuelos. Os dous abuelos. O filho do meu filho é o meu? Neto. Se é nena? Neta. E os dous son os? Netos. Moi ben. Dices neto, non se dice neto, é neto. Vale. O pai da súa esposa?
El meu sogro. E a mãe? Sogra. Vale, e os dous son os seus? Sogros. Sogros. O marido da súa filla, un home que casa coa filla, é o seu? Xen. E ao revés, xe unha muller? Nora. Nora, moi ben. A primeira parte do día, cando aínda non se ve o sol, pero xa hai algunha... tal, xa estamos casi no final. Non se ve o sol, pero xa hai algunha claridade. Como lle chaman aí? Empeza a amanecer. Amanecer. E despois, cando xa se ve o sol, esa parte, sí, a primeira parte do día? Xa ve o día. Uh-huh. Vale. Despois ven a... bueno, a mañá, a mediodía, tarde. E cando empeza xa... Anoitecer. Anoitecer. É cando xa se quer empezar a poder a noite. Anoitecer. Vale. Está anoitecendo. Moi ben. E depois xa ven a noite. Xa. A noite. Aquí é noite. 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 Noite.